Boas, hoxe con este vídeo imos dar por comezadas as explicacións do último bloque de temas de literatura galega que entra na Sabao. Este vídeo correspóndese co resumo do tema da literatura galega no exilio dende 1936 ata 1976. É dicir, o contexto vaise corresponder co dos 4 últimos vídeos, pero debemos facer fincapé na situación especial do exilio. É que ao triunfar a sublevación franquista tan rapidamente en Galiza, estableceuse unha forte represión contra a xente que ali vivía contra ao réxime. E así os artistas que non querían ser silenciados ou asasinados foron forzados a exiliarse a lugares como Londres, México, Venezuela, pero sobre todo a Buenos Aires, onde se estableceu unha importante comunidade galega. Neste tema compre marcar moi ben a diferenza entre o que é un emigrante e o que é un exiliado, porque en Buenos Aires xuntáronse estes dous grupos. Os emigrantes eran aqueles que xa marcharan alá antes da guerra e non fora por motivos políticos de represión, mentres que os exiliados foran os que tras a guerra foran directamente expulsados porque non lles quedaba outra opción ou serían asasinados ou silenciados. Entre os exiliados topamos nomes como Blanco Amor. Ben, pois Buenos Aires nestes anos converteuse na capital mundial da cultura galega, con moitos proxectos como podía ser a creación de revistas como a Galeuzca, de editoriais, incluso había programas de radio onde se escoitaban as opinións de diversos galeguistas e se espallou a ideoloxía nacionalista. Dentro do exilio, unha das figuras principais foi Castelao, con libros como O sempre en Galiza, o seu ensaio que xa estudamos anteriormente, que constituíu un verdadeiro referente do pensamento nacionalista. Ademais, no exilio tamén puido estrear finalmente a súa obra Os vellos non deben de namorarse. Por último, para introducirmos o noso tema, poderíamos falar de que a literatura fomentábase mediante tertulias en cafés e tamén en centros galegos. Agora imos pasar ás características desta literatura. Que no exilio non só se publicaron obras novas, senón que tamén se publicaron clásicos anteriores. E dentro das obras novas publicouse sobre todo unha grande cantidade de poesía e deuse un pulo definitivo ao teatro na nosa lingua. En canto aos temas, temos dúas liñas principais. Por unha banda, aqueles que establecían unha dura crítica contra o réxime e facíano dende o exilio porque en Galiza esta era imposible, e por outra banda, aqueles que falaban da emigración dende un punto de vista moi intimista, cargado de morriña, saudade. E agora, pasando a falar un pouco das características da poesía, os autores de poesía estaban principalmente influenciados por dúas figuras ocorrentes. Por unha banda, por Celso Emilio, xa que del tomaban inspiración para a súa liña máis crítica de reivindicación, e por outra banda tamén tomaban influencias do ilozoísmo, que xa estudamos no tema da poesía de vanguarda, porque este consistía nunha personificación ao máximo da natureza, e eles nos seus poemas sobre a emigración e sobre a morriña que tiñan de Galiza moitas veces cantaban a esta paisaxe. Así, as influencias de Celso Emilio e do ilozoísmo leváronnos a optar por versos longos de estilo realista e moitas veces bastante coloquiais. Dentro da poesía imos destacar dous autores, Luis Seoane e Lorenzo Varela. Comezando con Luis Seoane, debemos salientar que este foi un home moi activo en canto a cultura galega, porque a súa actividade cultural desenvolveuse en ámbitos como o debuxo, a pintura, a poesía, colaborou en revistas e xornais e foi dos iniciadores do movemento cultural galego en Buenos Aires. Pasando a falar un pouco máis das súas características, a súa poesía era realista, case xornalística. Ademais era moi sobria, non tiña excesivas figuras literarias, pero a cambio disto tiña moita forza. Por outra banda, optaba polo verso longo, case prosaico ou narrativo, e a súa temática predominante foi a social. Ademais, cabe destacarmos na súa obra a escaseza de poemas persoais, que traten sobre el mesmos, autobiográficos. E a min del gústame destacar a súa obra Fardel do exiliado, porque foi coa que se iniciou, e mediante ela consigue transmitir ao lector un punto de vista persoal sobre a emigración galega. Por outra banda, outro autor que cabe destacar dentro da poesía galega do exilio é Lorenzo Varela, e dentro del eu sempre destaco a súa obra Lonxe. Lonxe, como podemos intuir polo título, fala da saudade da terra, desta liña intimista que xa comentamos anteriormente. Pero non só ten esta liña intimista de saudade cargada de morriña que canta a ausencia da terra, senón que tamén ten outra liña mítico-histórica, na que canta os guerrilleiros antifranquistas. Esta poderíamos encadrala máis dentro da liña social. Ben, pois agora imos pasar a falar da narrativa. Esta era principalmente de denuncia, pero podemos dividila en tres liñas. Aqueles autores máis sentimentalistas, nostálxicos, intimistas, ao fin e ao cabo. Aqueles que falaban da guerra civil, pero non tanto cun afán reivindicativo, senón cun afán memorialístico, é dicir, de deixar unha testemunha do que en Galiza pasara. E por outra banda, seguiuse a cultivar a narrativa curta. Dentro das características da narrativa galega do exilio, debemos destacar que era unha narrativa moi realista, moitas veces en primeira persoa e incluso chegando a conter pasaxes autobiográficas. No exilio, como xa
falamos antes, publicáronse algúns clásicos, e no caso da narrativa compre destacarmos que se publicaron obras como Memorias dun neno labrego, que xa estudamos anteriormente, de Neira Vilas, ou A Esmorga, de Blanco Amor, pero eu, dentro dos autores que escribiron xa no estranxeiro, vou destacar dous tamén, Ramón de Valenzuela e Silvio Santiago. De Ramón de Valenzuela eu sempre destaco a súa obra Non agardarei por ninguén, porque é a primeira novela escrita en galego que fala directamente sobre a Guerra Civil, e ademais fala da Guerra Civil dende dentro da mesma Guerra Civil, empregando para isto a figura dun fidalgo republicano e galeguista e contendo moitos paisaxes autobiográficos que o propio autor vivira. Por outra banda, de Silvio Santiago, polo menos debemos destacar a súa obra Vilar de Vos, que foi escrita no exilio pero non foi publicada ata que o autor estivo de volta en Galiza, e caracterízase pola súa sinxeleza técnica, pola crítica social que establece, como era característico na narrativa de exilio, e pola pintura de costumes o retrato da sociedade galega que fai, exaltando o popular. E por último, dentro da literatura galega no exilio, debemos falar do teatro, que xa dixemos antes que aquí conseguiu un pulo definitivo, e que dende 1886 o teatro galego estaba marcado moito pola dramática regionalista, é dicir, tiña trazos moi enxebristas, costumistas, realistas. Porén, na década dos 30 comezou a xurdir dentro do exilio un teatro que apelaba á afectividade para manternos emigrantes a conciencia de seren galegos, a conciencia da súa terra. Dentro deste teatro que seguía sen rematar de acadar a súa universalidade, podemos destacar un autor que é Varela Buxán. O seu teatro tamén é bastante realista e con toques humorísticos e críticos. A súa estrutura é bastante sinxela e unha das súas obras máis relevantes é Se o sei, non volvo a casa. Porén, dentro do exilio, aquel teatro máis interesante ou que máis compre destacar nos nosos temas é o teatro levado a cabo principalmente polos exiliados, que era un teatro que non apelaba á afectividade, senón que apelaba ao intelecto. Que quere dicir isto? Que eles buscaban un público algo máis culto para despertar nel a conciencia galeguista. E como conseguiron apelar a este intelecto e modernizar o noso teatro? Pois incorporando técnicas modernas máis propias do teatro do absurdo, do teatro simbolista, e así outorgaronlle finalmente a nosa dramática un carácter universal. Dentro deste teatro debemos destacar, por exemplo, a obra Os vellos non deben de enamorarse de Castelao, porque conseguiu ser estrenada finalmente en Buenos Aires, pero principalmente debemos falar de Eduardo Blanco Amor. Eduardo Blanco Amor dentro do teatro presenta dúas liñas. Por unha banda ten as pezas de realismo costumista. Estas son menos orixinais, pero a calidade da linguaxe é maior e incorpora personaxes do mundo rural. Dentro daqui compre destacarmos, por exemplo, teatro para xente. Pero por outra banda ten as farsas. Estas non son tan realistas, de feito son moi imaginativas e teñen un ritmo rápido con grande forza expresiva, elementos fantásticos, satíricos, e tamén chega a incluir personaxes simbólicos. Estas son máis propias do teatro que apelaba ao intelecto, e podemos destacar as súas farsas para títeres. Ben, pois ata aquí chegaría o vídeo resumo de hoxe, e para redactarmos ben os nosos temas, compre que lembremos o contexto ben, cos detalles como a diferenza entre exiliados e emigrantes, as características xerais da literatura e sobre todo que a poesía foi o xénero máis cultivado e que o teatro foi moi importante porque acadou un pulo definitivo, é dicir, foi renovado, incorporando novas técnicas, acadando a universalidade, e que na narrativa, ademais de publicarse obras clásicas como no resto dos xéneros e obras novas, temos tres liñas diferentes, aínda que principalmente son de denuncia. Así que ata aquí chegaría o vídeo de hoxe, agardo que vos servise de axuda, como sempre, e lembrade, se queredes aínda sigue aberto o Legalego Challenge, así que ide ao meu anterior vídeo, botadelle unha ollada e xa podedes ir subindo ás redes fotos cos vosos libros nas librerías nas que os mercastes co cancelo do reto. Un saúdo e moitas grazas outra vez.